moito lle gustaba os austríacos vellos, e David Gordon encantaba. E agora, claro, Leopold Kohr nadie o conoce. The Breakdown of Nations, o sea, está traducido fai pouco ao español, é algo así como la explosión de las naciones ou la rotura de las naciones, explicando la ventaja de la pequeña escala. E su discípulo, Schumacher, Fritz Schumacher, el de El pequeño es hermoso, será máis conocido, pero se encontra a veces en librerías de vello, pues a €1, €2, se te podes comprar, porque é o que foi popularizado. A Leopold Kohr non tanto, pero isto sí. Leopold Kohr tamén ten un libro que se chama The Breakdown of Britain, recordando a tese dos vellos Little Englanders, os pequeños ingleses, que querían unha Inglaterra sola, como Chesterton, por exemplo, querían Inglaterra sola, sin Gales, sin Irlanda e sin Escocia, e sin imperio, sobre todo sin imperio. E esta xente bebía de aí, tal. E entón ten un libro que se chama Breakdown of Britain, querían volver a Inglaterra fragmentada. Entón, esta xente como non se conoce.